Nova estrea en Ribeira, a Porta do Sol acollerá o espectáculo tradicional e de percusión Bailadela e Sete Linguas este sábado pola noite. A cultura non se detén en Ribeira, que esta fin de semana vivirá unha nova estrea. Trátase do espectáculo que nace da man da Asociación Bailadela e do grupo de pandeiretas Sete Linguas, que forma parte da Asociación Cultural Francisco Lorenzo Mariño, da Guiño. Esta actuación tradicional e de percusión desenvolverase este sábado a partir das 10 da noite na Porta do Sol. Porque precisaban que fora xa máis de cara á noite, non? É un espectáculo que non me quixeron desvelar moito, simplemente me comentaron que vai a ser de música tradicional, por suposto, que é o que eles traballan, e vai a ser de percusión, pero unha percusión peculiar, e vai a ser un espectáculo que durará menos dunha hora. Entón, agardemos que a climatoloxía nos axude, non? Agardo que sí, para facer isto, porque o que comentamos é que funcionaría se se fai en exterior. E recorda que será a primeira vez que se poida ver este espectáculo. Se sae ben, repetirase ao longo dos vindeiros anos, e incluso ao mellor no Nadal, non? Se reforzará cunha segunda parte, polo que me comentaron. E pola miña parte, simplemente agradecer, non? Que as entidades acheguen novas ideas á Concellería de Cultura, que estamos aquí para axudar na medida das nosas posibilidades, e ollá que saia ben todo o sábado, eu estarei aí para desfrutar do espectáculo. Por parte das agrupacións propónse realizar unha xornada de canto tradicional. Esta vez eleximos o formato concerto. O canto tradicional vai ir acompañado duns tempos de iluminación e de diferentes e distintas formas de percusión, intentando acompañar a melodía do canto e que siga un tempo rítmico tamén, non? As distintas formas de percusión van a ir desde as palmas hasta acompañamentos de pés e non vou a decir todo porque senón xa non merece a pena ir, ou merece a pena, pero xa desvelamos a sorpresa. Proposta coa que se busca entreter ao público e que se quede con gañas de seguir vendo máis. Porque a segunda parte vai a ser no Nadal, como xa adiantaba Antía. Este sábado, día 28, ás 10 da noite, poderase coñecer a primeira parte deste espectáculo no que se unen Bailadela e Sete Linguas.